No corazón de Galicia, entre as terras do Deza e as Rías Baixas, existe un municipio chamado Agolada. Un lugar de pedra e verde, de néboa e silencio, onde os séculos parecen pasar máis a modo que noutros sitios. Pero no outono de 1925, este recuncho tranquilo de Pontevedra converteuse no escenario dun dos crimes máis escuros e perturbadores da historia de Galicia. Era unha época de moita fame e enfermidade. A tuberculose, coñecida entón como a tise, devastaba a xuventude española sen distinción de clase nin de lugar. Non había tratamento eficaz. Os médicos recomendaban aos enfermos de anemia acudir aos matadoiros para beber vasos de sangue fresca, coa esperanza de recuperar as forzas. Esta práctica, por si só xa perturbadora, acabou sendo distorsionada por curandeiros e sanadores populares que afirmaban que beber sangue humano, especialmente de nenos pequenos, podería curar incluso a terrible tise. Estas crenzas, divulgadas de boca en boca e a través da prensa, sembraron o terror e a desesperación en familias enteiras. A mediados de setembro de 1925, un neno chamado Álvaro, de tan só 2 anos de idade, desapareceu da porta da súa casa en Agolada. Os seus pais chamárono repetidamente para que viñese a almorzar, pero o pequeno non daba sinais de vida. A preocupación converteuse rapidamente en angustia. Familiares e veciños organizaron unha busca afanosa que durou varios días sen resultado. Naquela época, era habitual que os nenos tan pequenos xogasen sós diante das casas, sen máis vixilancia que a confianza no coñecemento de todos os veciños. Ninguén podía imaxinar o que lle agardaba ao pequeno Álvaro. Tras días de ardua busca, o corpo do pequeno foi atopado enterrado nunha corte onde se gardaban porcos e vacas, no medio dun esterqueiro. O neno tiña unha corda atada ao pescozo e presentaba unha grave ferida na cabeza. A Garda Civil comezou a atar os poucos cabos soltos que había. Sabíase que nunha casa veciña vivía un mozo de menos de 20 anos, gravemente enfermo de tuberculose na súa fase terminal. A familia deste mozo levaba tempo buscando remedios en curandeiros e sanadores da zona, sen que ningún lle ofrecese unha solución para salvar ao seu fillo. A investigación levou á detención dos membros desta familia veciña. O irmán do enfermo, un rapaz de 14 anos chamado Eulogio, confesou ser o autor material do crime. Declarou que fora el quen engañara ao pequeno Álvaro con diferentes ardides, atraendo ata un terreo ermopreto da súa casa. Alí, deuno morte cun golpe de pedra na cabeza. Pero o máis estremecedor da súa confesión foi o que viña a continuación. Eulogio recoñeceu que lle extraera o sangue ao neno a través da ferida, para que a bebese o seu irmán enfermo de tuberculose. A familia coñecía, a través da prensa, casos similares ocorridos noutros lugares de España, como o chamado crime de Gádor en Almería. E crían que este remedio macabro podería salvar a vida do seu ser querido. O caso conmocionou a toda a comarca e provocou unha auténtica histeria social en Galicia. A raíz deste e doutros escándalos similares, a xente comezou a ver vampiros en todas partes. En Vigo, un home que convidou a unha nena a tomar un xeado foi rodeado pola multitude ao berro de «É o vampiro». A Garda Civil tivo que rescatalo e comprobou que era inocente. No xuízo polo crime de Agolada, o pai de Eulogio, chamado Xesús, foi considerado indutor do crime. O fiscal chegou a solicitar a pena de morte para el. Finalmente, foi condenado a 20 anos de prisión como cómplice. O irmán enfermo, que tamén fora imputado, non chegou a ser xulgado. Morreu 3 semanas antes do xuízo, vítima da mesma tuberculose que desencadeara toda a traxedia. Eulogio, por ser menor de idade, foi ingresado nun centro de corrección por tempo indeterminado. O crime de Agolada quedou rexistrado na historia como un dos casos máis documentados de vampirismo criminal real en España. Non foi obra de monstros sobrenaturais, senón de seres humanos desesperados, atrapados entre a ignorancia, a superstición e o terror ante unha enfermidade sen cura. A historia do pequeno Álvaro é un recordatorio de como as crenzas populares, cando se mesturan coa desesperación e a falta de coñecemento médico, poden levar á máis terrible das traxedias. Agolada segue hoxe sendo un lugar de paz e beleza, pero baixo as súas pedras e entre as súas néboa, garda a memoria dun outono de 1925 que nunca debería esquecerse.